Valencia, gostaríame comenzar agradecendo á Consellería de Educación a oportunidade que nos brinda de compartir as nosas inquedanzas coa comunidade educativa e cos rapaces e rapazas, estudiantes dos distintos ciclos de formación profesional, os que animamos a participar nesta iniciativa que pode resultar apaixonante. O mesmo paso a describir o reto plantexado por Navantia. Navantia construe buques militares. Son unidades pequenas que sirven para asistir aos exércitos en zonas de conflito e incluso son utilizadas en zonas onde se precisa axuda humanitaria. Vexase o caso de Valencia este último mes. Estes buques están equipados coa última tecnoloxía, equipos de todo tipo e sistemas que permiten operar e defender o buque en calquera circunstancia e lugar. Incluso as futuras unidades contarán cun xemelgo digital que permitirá coñecer o estado exacto dos buques dende a base e incluso chegar a operar en algún momento. Ademais, albergan unha dotación de varios centros de persoas, o que fai que teñan que estar equipados con todo o necesario para cubrir as necesidades dun período de navegación. Os buques construense como un puzzle, comezando con chapas de aceiro, vanse cortando, unindo e conformando unidades maiores que son as distintas pezas do puzzle. Anéis, mamparos, soportes. O elemento máis grande construído no taller é unha unidade que se chama bloque. Os bloques trasládanse á grada, que é o lugar onde se unen todos eles para conformar o buque e botalo despois ao mar. Por exemplo, as fragatas para a Armada Española que estamos construindo actualmente compóñense de 33 bloques. Hai tantos equipos e locais que os espazos son pequenos. As unidades deben ser do menor tamaño posible para garantir a súa maniobrabilidade e o desplazamento. Isto dificulta moito o traballo unha vez que están unidos os bloques. Por iso, inténtanse armar o máximo posible mentre se está construindo o bloque e instalar grandes equipos no propio bloque antes de levarlo á grada. Instálanse previamente canalización, soportes, tubaxes, cableado eléctrico. Uns elementos instálanse antes de pintar o bloque e outros despois de pasar pola cabina de pintado, pero sempre intentando minimizar no posible o traballo en grada co buque máis pechado. Nos talleres vanse construindo varios bloques á vez os cales se atoparán en diferentes etapas ou fases nun momento determinado da construción. O reto que plantexamos consiste en buscar e desenvolver tecnoloxías que nos permitan identificar o estado de avance de cada bloque, para poder determinar rapidamente como avanzan respecto ás planificacións, así como verificar o estado da montaxe e conforme os planos. Compre salientar que dispoñemos dun modelo 3D dos mesmos, non? E incluso detectar incidencias de seguridade, limpeza ou mantenimento. Hai que ter en conta a contorna do taller. Os bloques e as súas unidades anteriores son grandes elementos que pesan toneladas. A contorna de traballo hostil, máquinas e operarios soldando, movimento de elementos de aceiro con grandes grúas nos talleres. Isto pode afectar a moitas das solucións propostas. Isto é todo. Esperamos que consideredes o reto interesante. Animámosvos a descubrir solucións que poidan ser levadas adiante na nosa fábrica, na nosa nova fábrica digital de bloques que estamos construindo actualmente. Un saúdo.